Logo voltaremos ao Retablo das Maravillas, pero antes imos cunha das películas máis divertidas da historia. Foi dirixida por Billy Wilder e hai uns anos puidémola ver na televisión de Galicia co título de Con Saias e Agachada. A pesar de vivirmos nun mundo machista e misóxino, ás veces ser muller ten as súas vantaxes. Se nos collen, por suposto que haberá do grupo cero. Joe, onde imos? O máis lonxe posible. Non é suficientemente lonxe. Coñécenos e todos os bandidos de Chicago virán a por nós. Vamos. Dame unha moeda. Unha moeda. Vas chamar a policía? Non viviríamos o bastante para declarar contra Botines Colombo. Debemos marchar daqui o máis pronto posible, se queremos que nos siga crecendo a barba. Irémonos tan asiña como nos teñamos afeitado. Afeitado? Afeitado? Eses homes cargados de ametralladoras para esburacarnos e ti só pensas en que nos afeitemos? As pernas, estúpido. As pernas? Hola, señor Poliaco. Creo que está vostede buscando dúas mozas por unha orquestra. Expreso de Florida formado na vía 1 para Washington, Jacksonville, en Miami. Viaxeiros o tren, viaxeiros o tren. Que che pasa agora? Como poden andar con estas cousas? Como poden guardar o equilibrio? Debe ser unha distribución do peso. Vamos. Esta roupa tan lixeira deben constiparse co tío. Deixes aos comentarios, que imos perder o tren. É que sinto despido, creo que todo o mundo está a mirar para min. Con esas pernas, estás todo. Esta vez asegúroche que non te vou a deixar que me leves ata onde ti queres. Anda, vamos. Bos días. Enviou-vos a Silvia Polía? Sí, somos as novas mozas. Noviñas. Chámame Josefín. Eu, Daphne. Moi ben. Pandeireta e violín. Alégrome de que esteades aquí, filliñas. Salvastesnos a vida. O mesmo che dicimos. Os vosos asentos son 7A e 7B. Benvidos. Moi recoñecida. Parece que esta vez a xencia Folíaco mandou unas dúas verdadeiras damas. Dame. É que nunca me gustou o nome de Geraldine. Non te hagas aí, non timbre de alarma. Queres ver o que faz? Rompíchelo. Que rompi. Rompiches unhas dous saíntes. Quitaremos todo isto tan así como cheguemos a Florida. Por que non miras o que faz? Agora rompiches o outro. Permíteme, señoriña. Oh, grazas, moi amable. Eu son Oswald Philbin III. Eu... Cinfleta segunda. Sai algo que realmente me fascina de unha muller? Son os seus nocillos finos. Costan. A min tamén. Bueno, teño que ir. Permíteme axudar. Oh, sí, grazas. Ai, Resulta delicioso ver xente nova por aquí. advirtolle que a miña é do grupo cero. Sempre me gustaron os negocios de espectáculo. Intereses polo arte? Polas artistas. Estive casado unhas 7 ou 8 veces. Non recorda cantas? Mamá é quen leva contas, pero agora neste momento está un pouco enfadada comigo. Non me extraña. Cando comezou a temporada de espectáculos, mamá mandoume aquí a descansar. E agora pensa que estou no meu iate, adicado á pesca. Fíxese onde lanzo o anzol, señor Philbin. Non vai a trabucarse de peixe. Non tema. Por certo, cal destes instrumentos que para vostede? O violín. Oh, fascinante. Emprega vostede o arco ou só petisca as cordas? Algúnas veces aboqueteas. Que femenina ve vostede. Non o sabe vostede ben. A miña última muller era bailarina acrobática. Fumabas un cigarrillo suxeitando cos pés. Fascinante. Pero mamá fíxome deixar. Por que? A ela non lle gustan as mulleres que fuman. Por certo, se lle prometese servo, aceptaría que
Dicía algo? Que se lle gustaría montar un baile comigo. Quere casar comigo? Oh, por suposto. Hola, Jerry. Como siguen as cousas? Teño moito que contarche. Que pasou? De que prometinme. Parabéns, quen era? Ela son eu. Que? Os que declarouseme. Pensamos casar en xuño. Pero que estás dicindo? Ti non podes casar con outro. Por que? Demasiado vello para min? Non estarás a falar en serio. Eu por... nunca... El case divorciase constantemente. Pero ti non és unha muller, és un home. Nin de broma podes facer iso. Eu por vir? Jerry, será mellor que te deites. Ti non estás ben. Queres deixar de tratarme como unha nena? Xa sei que é un problema. Naturalmente que o é. A súa nai, iso é o que me preocupa. Pero darame o seu consentimento porque non fumo. Pero mira, hai un problema aínda máis grave. Así, cal? A viaxe de bodas, imbécil. Iso xa está resolto. El quería ir a Riviera Maya, pero eu decántome máis polas fervenzas do Niágara. Pero escoita, Jerry. Ti non estás nos teus cabais. Como pensas arranxar iso? É que non vai a durar moito, yo. Direlle a verdade no momento oportuno. Cambio. Inmediatamente despois da boda, solicitas o divorcio. El asigna unha cantidade mensual para os meus gastos e eu vou vivir tranquilamente o resto dos meus días. Jerry, escoita, hai disposicións, leis. Iso que estás a dicir non se pode facer. Pero, por que? Si, non terei outra ocasión de casarme cun millonario. Oes, Jerry. Queres seguir un meu consello? Será mellor que te esquezas de todo isto. E convéncete. Es un home, un home. Pero... son un home. Son un home. Son un home. Oh, son un home, xa non sei o que son. Son un... E que vou facer co regalo de compromiso? Falei con mamá. Estaba tan contenta que ata chorou. Quere que leves o seu vestido de noiva e de encaixe blanco. Osgood, non podo casar co vestido de noiva por túa nai. Por que? Seguro que ela e eu non temos a mesma caída. Reformaremos. Osgood, non fai falta. Debo ser sincera contigo. Non podemos casar. Por que non? Primeiro porque eu non son morena natural. É mi igual. Que ademais teño un pasado terrible. Claro. Levo 6 anos vivindo con saxofonista. Bueno, perdón. Pero que ademais fumo moitísimo. Bueno, dame igual. Mira, Osgood, xa está ben, que son un home. Bueno, ninguén é perfecto. E xa para rematar, voltamos ao retablo